Mellora la cualificación de man de obra no sector agrogandeiro e forestal e un dos fins da nova liña de formación trazada pola Axencia de Colocación da Deputación. Continuamos a desenvolver proxectos que teñen a finalidade última de xerar emprego e poñer en valor e dignificar as profesións do rural na nosa provincia. 60 veciños da provincia poderán formarse nos tres cursos gratuitos de capacitación forestal, silvícola e gandeira que terán lugar en Lugo. Formación para granxas de leite e de carne que ofrecerá Unións Agrarias, formación básica forestal que será virada man de Asefoga e formación en transformación da madeira. A iniciativa que forma parte do programa Desenvolvendo Rural dá resposta a demanda das agrupacións profesionais dos sectores implicados. Así decidimos pôr en marcha esta liña para responder a esta necesidade unindo a oferta e a demanda e así xerar novos empregos no rural e buscar o relevo xeneracional. O remate ofreceránse bolsas de emprego dirixidas á inserción laboral dos participantes. Esperamos acadar ao remate deste proceso formativo unha inserción laboral de como mínimo 80% dos inscritos. A inscripción pode ser realizar na web da Axencia de Colocación ata o día 30 deste mes de xaneiro.